cando me vou a examinar de Dereito Penal nun tribunal de tres, paso primeiro e chego a segundo, era o catedrático. E me dice, xa pode usted saber moito, bueno, en castellano, xa pode usted saber moito que aquí non va a pasar, ¿eh? ¿Dónde te dicen? Os venres negros de televisión, hai unha lei de medios que non se aplica dende hai anos, desde o ano 2011, ainda que está redactada. A lei de normalización lingüística non se aplica e está aprobada por unanimidade polo Parlamento desde o ano 84, bueno, en fin. A máis expresión de silencio porque era un vocalista, que subía ao escenario, ao palco, constantemente, pero que non podía falar da dor que lle provía nas entrañas. E, pois, alguén non o sabe, o pai de Pucho era o presidente do Sindicato de Canteiros, da CNT da Coruña, foi asasinado. Creo que unha reacción é a intranscendencia. Trascendemos tan pouco, somos tan pequenos, porque ainda que veñan nunha vila pequena, 100 espectadores, que está moi ben, eso está en un público considerable, o que en Vigo veñan 300 e tal, que nos, en Vigo sempre enchemos e tal, perfecto, pero é moi, trascende moi pouco,